Bos días, meaños. Benvidos e benvidas ao primer programa de na emisora de todos e todas, Radio A Coviño. Nel poderemos escoitar as noticias máis importantes da nosa escola. Comezamos. Temos teacher nova no centro. Bea chega a Meaño dende outro lado da ría. Temos en exclusiva as súas primeiras declaracións. Cole novo, eran nenos novos, tiña que preguntar a ver que nivel tiñan eses nenos, e uns pois portábanse ben, outros portábanse mal. Estabas emocionada. Pois sí, estaba moi contenta, porque vía que estes nenos pois que tiñan moitas ganas de traballar. Gracias. Comezan as cantigas de Petu. Por fin, despois de tanta espera, comenzaron as nosas cantigas favoritas. En outubro tivemos a sorte de asistir aos ensaios da primeira na aula de música. Ai, Rianxo! Conectamos cos nosos compañeiros de deportes. Tu afición es sentimiento y tiene mucho alimento. Di que tú eres el mejor, hincha, tú eres el mejor. Escuchando el transistor. Ra, ra, ra. Bos días, compañeiros e compañeiras. Empezamos cun bombazo informativo. O pabellón ten nova inquilino. Conectamos con a nosa correspondente no pabellón. Hola, Lara, que está pasando nas covas? Hola, Nora. Estamos con Jesús, o novo profesor de Educación Física. Bo día, Jesús. Que opinas da túa nova casa? Bo día. Opino que estou moi contento de estar nesta nova casa. Teño unhas vistas estupendas ao Val do Salnés, vendo incluso o mar, e ademais temos unhas instalacións deportivas moi boas, temos un pabellón, temos unhas canchas de baloncesto, de fútbol, pintamos unha nova de brilé, e estou moi contento porque podemos xogar a todos os deportes que nos gustan e que ademais podemos aprender outros novos, e temos unha gran sorte de ter estes alumnos tan bons que nos fan estas entrevistas tan bonitas. Gracias por la túa declaración. Devolvemos a conexión. Gracias, Lara. Continuamos. Hoxe na aula Balbino tiveron lugar unhas partidas de xadrez moi interesantes. Temos declaración dos asistentes. Bos días, como te chamas? Manel, Manel, que é que máis te gusta do verdadeiro de xadrez? pois xogar con Natalia porque sempre... Con Zaida. Zaida, porque sempre lle gano. Moitas gracias. Bos días, como te chamas? Nerea, Hola, Nerea, cal é a túa peza favorita do verdadeiro de xadrez? O rei. Por qué? Porque é moi divertido e sempre que terminas de xogar sempre teñen que comer o rei. E cando non ten saída. Moitas grazas. isto é todo, meaño. Que está pasando nas covas? Despídese. Ata o seu próximo programa. Un saludo de Vicky, Alex, Uxía, Lara, Nora, Nati, Diego, López, Miguel, Anxo, David e Brais. Deixamos vos coa música elexida polos nenos e nenas de primeiro e segundo.